este traballo queremos reivindicar o papel das mulleres na ciencia. Porque sen elas a historia non está completa. Queremos denunciar a súa ausencia nos libros de texto e a súa escasa aparición nas listaxes de premios científicos. Pero, sobre todo, queremos darlles as grazas. Porque sen o seu traballo e dedicación, as matemáticas, a bioloxía, a física, a química e a medicina non serían o que son. Grazas aos estudos sismolóxicos de Inge Lehmann, hoxe coñecemos mellor a estrutura interna do noso planeta. Pois foi ela quen descubriu a discontinuidade entre o núcleo externo e o núcleo interno. Grazas a Cecilia Payne, astrónoma e astrofísica, sabemos que os compoñentes principais das estrelas son o hidróxeno e o helio. Grazas ás imaxes do ADN tomadas por Rosalind Franklin coa técnica de difracción de raios X, Watson e Crick puideron postular a estrutura da molécula de ADN. Grazas aos estudos de cristalografía de raios X realizados por Dorothy Hodgkin, coñecemos as estruturas de compostos como a insulina, a penicilina ou a vitamina B12. Ida Tacke foi a primeira científica en mencionar a idea da fisión nuclear. E ademais descubriu o elemento chamado renio. A médica estadounidense Virginia Apgar estudou anestesioloxía e teratoloxía. E fundou o campo da neonatoloxía. Que evitou miles de mortes infantís. Rita Levi Montalcini descubriu o primeiro factor de crecemento do sistema nervioso. E os seus estudos foron fundamentais para comprender o mecanismo de control que regula o crecemento celular. A botánica Barbara McClintock estudou os xenes do millo e os seus descubrimentos permitiron comprender moito mellor os procesos xenéticos da herdanza. Por último, Tu Youyou descubriu a artemisina, utilizada para tratar a malaria, salvando deste xeito miles de vidas. Ás científicas do pasado, ás do presente, a todas vós, grazas por seguir facendo ciencia a pesar das dificultades.